A presenza da toxina está a causar gran preocupación no sector ante o peche masivo de bateas en toda Galicia. Case o 80% dos polígonos bateiros de Mexillón se atopan pechados a extracción nestes momentos polo avance da toxina lipofílica, popularmente coñecida como diarreica. Logo dos últimos peches decretados polo Intecmar, 41 dos 52 polígonos da nosa costa se atopan pechados. En concreto, está totalmente clausurada a ría de Pontevedra e tamén a de Muros e Noia. Tamén boa parte da ría da Arousa, que se acaban de sumar novos peches na Pobra, e parte da de Vigo. A situación non só afecta as bateas, en canto ao marisqueo hai tamén media dúcia de zonas que foron pechadas a extracción entre as rías de Pontevedra e Vigo pola presenza de toxinas lipofílicas nos últimos días. O máis probable, debido ás condicións meteorolóxicas e oceanográficas actuais, é que continúen entrando toxinas nas rías, polo que os peches irán en aumento durante os vindeiros días. Malia esta situación, dende o sector insisten en que isto non debe preocupar ao consumidor sempre que adquira o produto polas canles regulamentarias.